Conto con forzas, ainda tovemos agora a semana pasada unha reunión antes do anterior pleno onde nos juntamos cos concelleiros para facer un pouco a valoración dos 2 anos e ver como iba a ser a perspectiva de cara ao futuro. E sí, encontrome con penas forzas para seguir estando aquí a fonte do barco. Temos proxectos de futuro moi innovadores e con moitísimas posibilidades, ademais, e creo que ten que haber unha continuidade. Obviamente, eu son alcalde e posible candidato, que sempre cando os meus compañeiros me apoian, non? Entendo que eu, que son o grupo de goberno, somos un grupo moi unido, e dentro do grupo de traballo somos un grupo local e hai máis de 80 persoas que cando xuntamos na época antes do COVID, que facíamos unha reunión cada 6 meses, pois aí forman parte dese grupo pois todo tipo de xente, pois incluso xente que falamos, non? Xente que é militante do Partido Popular, que é militante do BNG, que é militante do PSOE, xente que non ten afinidade ninguna política, pero que traballaron no proxecto desde o principio ata agora, e outros que se foron incorporando e que durante este último ano estamos en contacto de forma máis individualizada con todos, pois por as condicións que son do COVID, que están, bueno, estamos todos moi ilusionados, e entonces sí, non Juan non marcha.